entón, quédanos agora o relatorio do profesor Xosé Luís Axeitos de Manuel Murguía na Coruña e a Academia Galega. Bueno, boa tarde. Decía unha anécdota que me chegou a través de Ferrín non hai moito tempo, protagonizada felizmente, ademais, porque me parece unha expresión realmente afortunada, que xa teño contado en moitas ocasións, que cando uns visitantes amigos do Museo de Pontevedra ven aquel camarote de Méndez Núñez, entonces hai un que, amigo, por suposto, de Filgueira, e bueno, pero como se pode rescatar un camarote se este barco se fundeu, se non hai ningunha cousa e tal. E claro, Filgueira, ríndose, con esa risa que tiña el, dille el, levo toda a vida apousentando sombras, non? É dicir, claro, apousentando sombras. Pero quero aproveitar a anécdota para explicar e facer presente, como xa se fixo noutras ocasións, o traballo intelectual impagable de Barreiro Fernández. Barreiro Fernández, enlazando ca anécdota, apousentou a sombra de Murguía na nosa historia e, lóxicamente, na nosa sabedoría como país e como nación, non? Murguía, desde o ano 1933, do centenario do seu nacemento, pois foi unha figura totalmente esquecida, totalmente obviada. Convirteuse nunha sombra, é dicir, aparecía esporádicamente, pero realmente non tivo unha presenza na consolidación de Galicia como país. E teñen que pasar moitos anos e darse unha serie de circunstancias realmente azarosas. Hai que lembrar, por exemplo, onte fíxose tamén e conmemoraríase co centenario da morte de Nalla. Nalla foi o herdeiro universal de Dona Gala e depositou eses papéis na Academia, e eses papéis revisados, estudados por Barreiro, son os que dan hoxe a figura, a proxección deste construtor, deste escultor do país, como se lle ten reiteradamente chamado, non? Creo que Murguía está actualmente ancorado xa a nosa cultura. Creo que estes actos, cativos actos, hai que decirlo, incluso a bandeira de Murguía non sería posible se previamente non hai un Murguía presente e ancorado na nosa historia, evidentemente, non? Por que está, antes de entrar en materia, sirva este preámbulo, a estrutura do libro é tan potente na mente humana que hasta facemos introdución e capítulos. A min permitideme que siga a introdución aínda, simplemente para, de alguna maneira, debuxar moi esquemáticamente por que Murguía é o pai da nación, por que Murguía é o escultor ou por que Murguía é o escultor deste país. Eu creo que entre 1815 e 1870 Europa está, lóxicamente, nunha tarefa, nunha loita, pero auténticamente despiadada entre os estados e as nacións. É dicir, calquera que lea a Massine, cando nos anos 1857, como gran autoritas que é da historiografía europea, e debuxa esta loita, xa digo, despiadada, que provocou guerras, lóxicamente, non? O problema era o problema, non era o problema, era a cuestión. Todos os problemas eran cuestión nesa época. A cuestión das nacionalidades, a cuestión de polaca, a cuestión húngara, é dicir, a cuestión das nacionalidades non foi o problema do nacionalismo hasta 1880. É dicir, que tamén contribuye Murguía a que a cuestión das nacionalidades se convirta justamente noutra situación moi actual e dunha lectura xa doada para nós, non? Entonces, cal foi a solución e cal era, xa digo, moi esquemáticamente esta cuestión? Bueno, pois que había unha serie de nacións que estaban predestinadas e non cabía dúbida que se iban convertir en estados. E había unha serie de pequenas nacións ahistóricas, non porque non tiveran a historia, senón porque non era visible,
que estaban prácticamente condenadas. Mazzini deseña un mapa e di, aquí, señores, por isto, hai 27 nacións, incluída Irlanda, como unha concesión, porque Irlanda dixo, nós non temos que demostrar nada, somos irlandeses, e o que pensen os demais non nos importa, nós somos irlandeses. Ese foi o camiño máis, o atallo máis revolucionario. Murguía, tan consciente disto, tan consciente que é que con 24 anos, Murguía está polemizando en Madrid, nada menos que con Calvo Asensio, negándolle historicidade ao Cid. Na Iberia, no periódico que lle dá de comer Calvo Asensio, e dille, señor Asensio, está discutindo a historia do Estado español, nesa pugna que tamén se dá en España, a historia de Modesto Lafuente, unha historia única, providencialista, católica, que é o que, de alguna maneira, recolle toda esa loita do Estado omnímodo que está prácticamente oscurecendo as nacións daquela. Era un aparato tan potente que Murguía e todos os seus compañeiros, pois claro, falan de que iso é unha montaña prácticamente insuperable. Eu teño citas, pero se se publica xa as que lei, porque entonces non digo o que teño que dicir. Entonces, claro, cal é todo ese aparato? Primeiro, a Academia da Historia. Era a xendarmería ideolóxica, historicista, ao servicio desa tal. Pero, claro, o poder do Estado e os medios que contaban, a escola diplomática. Por qué? Porque hai que meter a historia, lóxicamente, no ensino. Altamira é o gran ideólogo. Para meter a Academia da Historia. Murguía estaba tan pendente, tan consciente, con 24 anos, que xa vai a publicar inmediatamente La Primera Luz, para combater xustamente e de alguna maneira contradecir esa capacidade proxectiva que estaba tendo o Estado sobre as nacións. E claro, no ano 1860, manda xa unha instancia á Deputación de Lugo dicindo, a pesar das enormes dificultades, temos que facer unha historia filosófica para facer visible a nosa nación, para que de alguna maneira teñamos os dereitos que teñen outras pequenas nacións. Porque como pequenas somos humildes, pero temos que defender, lóxicamente, a nosa situación histórica. Aí empeza unha titánica loita. Algúns comentaristas chamanlle darwiniana, é dicir, pola supervivencia. Esa, se non entendemos esa loita, ese proxecto de Murguía, non enteremos tampouco da Academia, non enteremos moitas cousas. Non? Claro, sendo un pouco fiel a Murguía na Coruña, vounos resumir con moitas, teño 20 citas, pero vounos resumir facilmente. Por que Coruña ten predilección por Coruña, Murguía? Porque Coruña é a capital do liberalismo. É dicir, que desde o ano 1850 e tantos, con Aguirre, un gran refectorio, un gran cementerio, enterra todas as mentes liberais e democráticas. As citas epistolares, moitas outras non, outras son periodísticas, non enquezamos eso. A cultura da época era hemerográfica, era libros, era revistas e periódicos. Murguía tiña unha enciclopédica, era un auténtico aseo política, aprendeuna. Isto, Murguía, nas crónicas que manda a Nova York no ano 1860, isto cita isto case 50 cabeceiras de toda Europa, de Rusia, de Bélxica, de tal. Era o Imperio Austrohúngaro. Rusia estaba presente na prensa a través do francés, patrocinándoa. Por que está Murguía mandando esas crónicas a pesar de que Rosalía vive en Santiago? Porque ten que ter acceso a todos eses medios que non ten fora de Madrid. Entonces, claro, neses medios manda unhas crónicas moi extensas, a pesar de que están deseñadas por Manuel Peña, o director do periódico, Ferrolán Manuel Peña, e Murguía empeza aí a crónica diaria, a crónica semanal europea. Remata sempre, ademais, con un apéndice bibliográfico no que comenta as cousas, as inundacións de Padrón, ou comenta as obras que se publican aquí de Viceto,
con comentarios realmente moito máis libres e moito máis sinceros, probablemente, do que publicaba aquí. O sea, a gran cultura, lóxicamente, hemerográfica que ten Murguía. Curiosamente, todos os seus textos doctrinais non son grandes libros e tratados, son coyunturais, son estructurais, son periodísticos, son hemerográficos. Un discurso de contestación ocasional a un académico da Real Academia da Historia que se chama Sánchez Moguel, que di que Galicia, Cataluña e tal non teñen aspectos diferenciais. Murguía contestalle prácticamente é o texto canónico da doctrina regionalista, que era a doutrina política que había nese momento. E claro, curiosamente, como unha especie de apéndice, o primeiro que lle di a Sánchez Moguel, di, sabemos que estamos condenados a ética, a resistir. Nós existiremos como nación se somos capaces de resistir. É a ética política do galeguismo que Murguía predica xa en tempos moi arredados. Pero claro, Murguía cambia todo en 1880, non só aquí, sino no panorama europeo. Que cambia no 1880? A irrupción do regionalismo na política. É a primeira presentación política do regionalismo. Plantexan un programa, fan un partido político e plantean un programa reivindicativo. Consciente Murguía de que? De que non era posible acadar determinadas cuestións polo camiño historiográfico que el viña recorrendo. Había que ter outras reivindicacións. E animado por qué? Pola novidade, probablemente a máis importante, de que se empezaba a definir a nación en termos lingüísticos. En termos lingüísticos. Aí está a Academia, aí está Murguía, e aí están moitos equívocos que siguen actualmente. Murguía presenta un programa político, o programa político do regionalismo, 15 puntos. Lóxicamente, demandado por quen? Polos comités regionalistas que se están fundando en toda Galicia, en Pontedeume, en Ourense, en Lugo, en Tui, en Vigo, con moi reputados, lóxicamente, regionalistas. Non esquezamos que un dos grandes virtudes, méritos inalcanzables nesa época para calquera outra persoa era que Murguía, lóxicamente, traballa coralmente. A historia, todo ese traballo, é coral, é coral. Eu teño aquí o enderezo manuscrito del de 190 persoas ca súa ubicación. Son os interlocutores epistolares para o dicionario, para isto, para absolutamente todos os afáns de legitimadores para o país de Murguía teñen comités e formas corais en toda Galicia, facilmente demostrables pola correspondencia, polos artigos que escribe e por outras circunstancias. E claro, presenta, efectivamente, programa do partido, manuscrito. Indudablemente, el non ten afán de presentarlo. Por qué? Porque sabe que un programa vai a arredar a moita xente. Un programa vai a arredar a moita xente. E, sobre todo, que ele é moi consciente de que está facendo un movimento burgués, é un movimento pequeno burgués, dunha tremenda minoría que escribe e lee o galego, pero non o fala. Escribe e lee o galego, pero non o fala. Necesita unha conexión coa xente que fale. Murguía fracasa políticamente, cando chega a Coruña é un home fracasado, non vello, é fracasado políticamente porque é consciente da desconexión das súas ideas intelectuais, da conexión co povo. De todas maneiras, o programa regionalista é a consecuencia de todo o seu traballo intelectual, historiográfico, periodístico, etc. Podemos rastrear. Eu fixen prácticamente atopar textos propios ou textos en que poden ir refrendando toda esta cuestión. Leo por curiosidade. Descentralización, evidentemente. A descentralización comparten os dous grandes fíos condutores ideolóxicos do século XIX, ideolóxicos, non hai máis que ideoloxía, é o liberalismo e o nacionalismo. Non hai. A Revolución Francesa pare e dá o parto a dous fíos ideolóxicos que xustifican, explican non o século XIX, tamén o século XX.
E Murguía ten unha etapa liberal, lóxicamente, que é cando está en Madrid e se está formando, e, lóxicamente, a raíz do noso nacionalismo é liberal. E que ten en común co liberalismo? Que, lóxicamente, combate o absolutismo e a monarquía, o antigo réximen, despois da Revolución Francesa. Evidentemente que vai haber separacións, etc., etc., pero, evidentemente, Murguía é moi consciente de que a descentralización é o cancro do país. Por que? Porque a centralización está ao servicio exclusivamente de que? Do Estado. Do Estado. Segundo, di, preferencia de los hijos de Galicia, en castelán, para el desempeño de cargos públicos en el país que necesitan un perfecto conocimiento del carácter de las personas y de las necesidades del país. Claro, evidentemente. É dicir, cargos públicos teñen que ser, se o dio Bloque, provedelo. Pero digo Murguía no ano 1891. É dicir, preferencia de los hijos de Galicia para el desempeño de cargos públicos en el país que necesitan un perfecto conocimiento del carácter de las personas y las necesidades del país. 3. Una sola provincia, capital Coruña. Coruña non, porque é a capital do liberalismo, porque é a capital das libertades. Bueno, pois moi ben, deixo cando degas. Isto, evidentemente, que ocorre? Santiago contou unha experiencia inédita pero moi relevante, un amigo íntimo de Murguía, un fiscal Domínguez Izquierdo, liberal, republicano, nunhas eleccións, na cola que hai para votar, recrimina a uns curas que están facendo propaganda polo absolutismo. Cando chega a confesarse porque era religioso, a que está, chamabanlle de San Andrés antes, pero agora é outra cousa, na Rúa Nova, chega ali, recoñece o cura que o quere confesar e fai un auto de fe. Oiga usted es Diógenes, el que firma Diógenes liberal, es incompatible comulgar y confesarse con las ideas que usted muestra públicamente. O se retracta o no tiene confesión ni comunión. Domínguez Izquierdo, es decir, íntimo amigo, e mándalle este relato a Murguía para que sea publicado en La Oliva. Bueno, para dar unha idea dese carácter levítico de Santiago. Por eso él, una sola provincia, capital Coruña, una cámara provincial, un boletín, un partido político, conteniendo acta de las sesiones y trabajo literario, un museo, una escuela de bellas artes, un archivo general, una academia de la lengua y academia de la historia de Galicia, una cátedra de la Universidad de Historia, una dirección esencialmente en nuestros seminarios, claro, unha forma de castelanización foron sempre os seminarios, organización de las fuerzas militares bajo el punto de vista provincial, una historia natural, resumo, indudablemente, Escuela de Agricultura, etc. Por que ten tanto cuidado Murguía cas institucións? Porque as institucións será a garantía de combater o réxime monárquico, de combater o antigo réxime. Son organizacións todas liberais e empeñase incluso en justificalas como históricas, naturalmente, porque ademais, como sabemos, a acción revolucionaria do pobo non era recoñecida por o liberalismo. O liberalismo confiaba nas institucións representativas do pobo. Por eso empezan a facerse historias do Parlamento, historias da democracia, e a autorizalas, a que teñan autoritas, é dicir, a que teñan avalado. Claro, neste contexto, que pinta a Academia? Que pinta a Academia en Murguía? Unha academia que, lóxicamente, hai un intento previo. O intento previo é moi fácil de darse conta, aparte as desavinzas e desencontros persoais. O folclore galego que pinta para Murguía? Murguía concibe unha historia, esa historia filosófica, que o queren escribir inmediatamente no ano 1933 á escola francesa. Murguía non seguiu escola ningunha porque as necesidades do seu país non lle permitían seguir escolas. El andaba ao albur dos atopos, cando había un descubrimento arqueolóxico, cando había un estudo desta natureza, e iso non lle permitía seguir a Thierry ou a Guizot. Tiña que ser el o que, de alguna maneira, seguira os instrumentos que ten. Por tanto, que función cumpre o folclore na historia e no pensamento de Murguía? Avalar
a pervivencia dunha cultura singular no pobo, que era o depositario desas cancións populares, deses saberes populares, etc. Que lle propón Manuel Machado? El folclore español. No, mire, folclore español no. Vamos a poñer el folclore del regionalismo, de las lenguas regionales. Cataluña non se suma, lóxicamente, o País Vasco tampouco. Os asturianos, sí, pero teñen unha condición, Academia de la Lengua Vasca. Academia de la Lengua Vasca, antes de Murguía. Os únicos que se constituyen son tres, o extremeño, o andaluz e o galego. E o galego por qué? Porque hai unha persoa que ten interés en romper esa situación de rexeitamento que é Pardo Bazán. Por qué? Home, pois por unha razón tan sinxela de que unha das cuestións para combatir, lóxicamente, as nacións por parte do Estado é ningunealas. E como se ningunean? Non teñen lingua, teñen un dialecto. Lóxicamente, claro. Entón, como vai a aceptar Murguía? Doña Emilia, sí. E, ademais, prégase de tal maneira que di somos un instituto que recoge, simplemente nosotros non interpretamos. Como lle van a presentar a Murguía uns datos para el non interpretar ao servicio do seu proxecto? Lóxicamente non lle sirve. Por que se intenta canalizar a Academia polo folclore? Para aproveitar a infraestructura duns homes que de toda Galicia estaban repartidos e que de alguna maneira podían... Por qué? Porque era unha imposición da emigración que houbera xente de toda Galicia. O criterio non era o criterio intelectual, ten que haber xente representante de toda Galicia. Para qué? Para que de alguna maneira estea representado todo o territorio. Esa é unha imposición lóxica. Por que fracasa? Bueno, fracasa ese primeiro intento pola razón de sempre. É dicir, Murguía funda unha academia para estar ao servicio dunha idea, dun proxecto de nación. E a maioría da xente quería a academia, lóxicamente, para non saber nesa nebulosa de que o Estado a nación sin distinción de ningún tipo, cando Murguía tiña moi clara esa idea. Como se intenta conectar? Como se intenta conectar? Ca emigración. A iniciadora inmediatamente lle exixe que lle manden as actas. Bueno, a Academia, estas correntes siguen aínda hoxe. A Academia fai a primeira acta en galego no 1972. Antes de morrer Fontenla Leán, dille, por favor, señores, empecen a facelos en galego, comuníquense con nós en galego. Era a conexión que buscaba este grupo intelectual para poder facelo. Viar Ponte, que está na emigración e que chega a ser secretario, escribe un artigo no 1926 e lóxicamente, o que foi ou que ten que ser a Academia. E di, imos entrar inmediatamente na Academia, el xa estaba nomeado, Castelao e unha serie de persoas, en 5 anos que nos poñemos de prazo, imos a empezar a ter outra Academia, unha Academia galega, e descalifica a toda a persoa que non sabe falar galego. Respetos, pero, lóxicamente, neste mesmo artigo, di, señores, non pode ser. Non pode ser que esteamos nunha institución que ten que defender, porque a lingua estaba presente, pero a fala non. E a fala era necesaria nesa institución. É dicir que, claro, como non vai haber grupos, como non vai haber... O sea, porque había xente que quería unha academia ao servicio que? Ao servicio da nación, da fortalecer a nación. E había xente que non tiña, lóxicamente, ese objetivo. Non tiña a fala como objetivo. Que objetivo tiñan? O dicionario e a academia. Pero o dicionario e a academia é un objetivo desviado, é un objetivo que nunca Murguía fixo gala dele. Por que teñen o dicionario e a gramática? Porque era un remedo, era un calco da Academia Española. A Academia Española no século XVIII, por que xurde? Señores, a lingua castelá chegou ao cumio da súa, non pode xa progresar máis. Temos que coidala. Entonces fan un dicionario, fan unha... Para que? Con dous criterios, purismo e casticismo. É dicir, purismo para avalar todas as nosas palabras e tal, ca autoridade, ca autoritas dos grandes escritores casteláns. E, lóxicamente, purismo para que non se contamine, empezaban a entrar os galicismos e tal. Que ten que ver ese criterio
purismo, casticismo, con ese criterio do culmen que a Academia Galega, que estaba ao servicio humilde, como lle chama, as nosas humildes institucións, como lle chama Murguía. Claro, Murguía chega no 1894 a Coruña, é un home derrotado políticamente, pero sigue sendo lúcido, sigue sendo aínda un home en quen se apoia na cova celta. Eles son os que crean a Liga Gallega, e nomeano a él como presidente honorario, porque él é un home xa que entrega, digamos, os mandos, as irmandades, etc. Xa non é. Por qué? Porque el fixo un intento e non foi capaz de romper esa barreira. O intento non foron as chavinzas, que tamén son, pero o complemento é esencial e ideolóxico. Murguía tiña unha academia ao servicio dunha idea, dun proxecto que moitos dos nomeados que non son nomeados por el, lóxicamente non comparte. O sea que a cuestión significa que Murguía, desde o primeiro momento, desde o ano 1850 e tantos, en que mostra a primeira inquedanza para poder dotar a Galicia dunha historia, ten unha conexión importante que hai que traballar. Cal é? A conexión importante de Murguía é Pontevedra. En Madrid conecta con Constantín Armesto, o tío de Indalecio e o avó de Víctor Saiz Armesto, pero conecta sobre todo con Xosé Rodríguez Seoane, alumno da escola diplomática, que está descubrindo e ten un proxecto de gramática histórica. Murguía conecta con Sarmiento, conecta con El País, conecta con Fernández Anciles e conecta, lóxicamente, co gran pai de Gallino que Pintos. É o pontevedresismo, a galeguidade dese núcleo liberal, dese núcleo tamén regionalista que vai a contar con eles, o que de alguna maneira vai a ser algo para conformar o pensamento ideolóxico e a idea casi obsesiva por parte de Murguía de dotarnos de legitimidade para ter presenza no mundo, para ter visibilidade no mundo. Por iso é un gran, evidentemente, por iso é un gran escultor. Hai que seguir cas metáforas da construción, porque é así. É dicir, que este pequeno gran home que chegou a ser caricaturizado, como a ridiculizado, que chegou a ser un malhumorado home, que como non vai estar malhumorado se cando chega a Simancas encontra a todos os empregados traballando para gallangos, para a idea de España. E el quere dicirlle, señores, eu tamén quero traballar, eu tamén quero ser nación, e tamén hai aquí documentos para que me conformen a min. Claro, todos os empregados empezan os problemas. E así, imaginada a maquinaria que se encontra contra toda esa situación. Hai un dato, coa diferencia de 3 meses, Sánchez Moguel pide unha axuda para unha obra á Academia da Historia. Informa e o Ministerio concédelle a compra para protexer a obra, era moi frecuente na época, e concédelle, cómpralle 250 exemplares a 4 pesetas, xusto 1000 pesetas. Eran moitos cartos de dereitos de autor daquela época. Aos poucos meses pide Murguía a mesma cousa, non sei a razón, concédenlle a compra de 33 exemplares, non sei o dos 33, se ven polos anos de Cristo ou por o que, ou porque non hai e tal, a 50 céntimos cada exemplar. O sea, para que se vexa como hai un aparato, hai unha xendarmería, non? Que lóxicamente está ao servicio de outras ideas que non son as nosas. Moitas grazas.